boas tardes. Vamos a dar comezo a sesión ordinaria do Pleno da Corporación do 28 de xullo de 2023. Disculpamos a asistencia dos concelleiros que chamaron e avisaron que non podían estar aquí, Javier Díaz Cid, Llamo Santas López, João Porfeito, Luz do Corpo tamén comunicou ao grupo que non podía asistir. Punto número 1. Aprobación se procede dos borradores das actas das sesións correspondentes ao 17 do 6 do 23 e ao 28 do 6 do 23. Son os plenos dos anos, o pleno de Constitución e o de Organización. Por parte do Partido Popular, alguna cuestión con as actas? Por parte do Partido Socialista. Sometemos entonces a votación a aprobación das dúas actas, a do 17 do 6 e a do 28 do 6 de 2023. Votos a favor? Aprobase por unanimidade dos grupos. Punto número 2. Resolucións adoptadas por a Alcaldía desde a última sesión, por dar conta que están a disposición dos membros da Corporación e Secretaría estas resolucións. Punto número 3. Calendario de festivos locais. Aprobación se procede das festas locais para o ano 2024. Como en anos anteriores, este grupo de goberno propón como festas locais para o ano 2024 o 13 de febreiro, que é o martes de Entroido, e o 31 de maio, que é o venres do Boi. Por parte dos grupos do Grupo Popular? Sí. Nós estamos de acordo coa proposta no día da festa do Boi, pero non estamos de acordo coa proposta dos mapas de Carnaval. Arbo, Cambados, Cuntis, Gondomar, Meaño, Meis, O Porriño, Cartelle, Cortegada, Samos, Pontevedra, son municipios que teñen como festivo local San Dieito, por ser o seu patrón. Entón, en Allariz, o noso patrón é San Dieito, tradicionalmente se celebraban e seguen celebrándose as festas tradicionais de San Dieito. Creemos que é máis acertado considerar como festivo local o día de San Dieito. Menciono de forma especial Pontevedra, que é un concello gobernado polo BNG, e que non ten problema en ter como festivo o día de San Dieito. A título de exemplo tamén, todas as localidades, as principales cidades de Galicia, as capitales de provincia, as outras tres que non son capitales de provincia, tamén teñen festivo un santo que é o patrón. En Lugo San Froilán, en Ourense San Martiño, en Pontevedra, como dixen antes, San Dieito, en A Coruña San Xoán, en Vigo San Roque, en Ferrol a Nosa Señora do Chamorro, en Santiago de Compostela, teñen non como festivo local, porque se é festivo autonómico o día de Santiago, e teñen ademais como festivo local o día da Ascensión. Estou poñendo exemplos con gobernos municipais de distintas cores que non teñen inconveniente en reconocer a tradición e en reconocer como festivo o día do seu patrón. E máis agora que San Dieito é santuario. Entón, ten un calado moi fondo na poboación de Allariz e non nos parece que sea moi aceitado olvidarnos un ano e outro ano da conveniencia de poñer como festivo o día de San Dieito, é unha forma de reconocer a tradición de Allariz. En Allariz, o martes de Carnaval non é un día especialmente festivo, non é un día especialmente significativo, é un día como outro cualquera e non ten unha tradición como a que ten San Dieito. Entón, solicitamos unha vez máis que ademais do día do Boi que se poña como festivo o venres de San Dieito. Por parte do Grupo Socialista? Pois sometemos entonces a votación. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Pois apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, do Partido Socialista e co voto en contra do Partido Popular. Punto número 4. Adenda e prórroga do Convenio de Colaboración entre a Axencia Tributaria Galega e o Concello de Allariz en materia de recaudación en vía executiva. A adhesión do Concello de Allariz. Como os membros da Corporación que xa levan o mandato anterior e como se explicou tamén na Comisión de Facenda para determinar isto, o Concello de Allariz é suscrito un convenio de colaboración entre a Axencia Tributaria e o propio Concello
tributaria e, como decía, é a Xunta de Galicia que se encarga desta vía executiva que ten máis medios para poder ser máis eficientes. No caso deste punto, desta adenda e desta prórroga do convenio, trátase porque o convenio de colaboración que tiñamos suscrito ten unha duración de 4 anos, por tanto, é necesario xa proceder a renovación e a prórroga deste convenio e, ao mesmo tempo, por parte da Agencia Tributaria, remítese non só con esta prórroga unha adenda que, basicamente, o que fai é modificar a forma de redacción do convenio original. Por iso se enviaron a convocatoria dos convenios para que pudera facerse esa comparativa entre aquelas cláusulas que cambian, pero que cambian fundamentalmente a forma de redacción e de presentala, salvo unha cuestión no que ten que ver con providencias correspondientes a débedas cos importes de ser inferior a 20 euros, que sobra podría ser revisado por parte da Agencia Tributaria esta cantidade que sería comunicada ao Concello. O resto, do que se trata, como decía, é de renovar este convenio, como que ten unha duración de 4 anos que nos permite delegar ese cobro en vía ejecutiva. Como se anunciamos na Comisión de Facenda, lógicamente, nos anunciamos xa o noso voto favorable para esta adhesión, que non a aprobación, a adhesión a este convenio, tanto a adenda como a prórroga que ven proposta pola Agencia Tributaria Galega, por parte do Partido Popular, por parte do Partido Socialista. Sometemos entonces a votación. Votos a favor da adhesión do Concello de Allariz a esta adenda e a esta prórroga do convenio. Apróbase por unanimidade de todos os grupos. Punto número 5, modificación de crédito número 1/2023, suplemento de crédito con cargo remanente de tesorería para gastos xerais. Aprobación inicial, si procede. Como se explicou na comisión informativa convocada para dictaminar este pleno, é necesario proceder a unha modificación de créditos que permita facer frente á suba de intereses, en este caso, da póliza de crédito, das pólizas de crédito que ten suscritas este Concello. Os membros da corporación coñecen que o Concello de Allariz solicitou unha subvención no ano 2019, ou foi benefactor dunha subvención no ano 2019 do Instituto de Diversificación Enerxética para o cambio de luminarias da lei. Eso permitiu que se cambiaran máis de 1000 luminarias con cargo a esa subvención, pero, a pesar de que foi concedida no ano 2019, que a obra está executada, que está perfectamente justificada e, sobre todo, que está pagada, non foron ingresados ainda por parte do Ministerio, pero neste caso por parte do Instituto de Diversificación Enerxética, o importe desa subvención. Por lo tanto, o Concello está sufrindo o lastre de ter executada unha obra, de ter financiada e non ter cobrado despois de 4 anos que se iniciou todo este proceso. Este que fixo é, que o Concello de Allariz, inicialmente, para poder sufragar esta obra, porque era para solicitar esta póliza de crédito, que foi renovándose a vista de que por parte do Ministerio non se procedía ni siquiera a posibilidade de poder acceder á justificación. Finalmente, hai un ano, abriron a plataforma para que puderamos justificar a subvención e, por tanto, justificouse en cuanto abriron esa plataforma de opción en xullo do ano pasado, pero a día de hoxe seguimos sin ter o ingreso feito. Isto, co precio que teñen os intereses, co importe que teñen os intereses agora, é un problema importante que nos leva a traer esta modificación de crédito para poder frente aos intereses de préstamo dun crédito inicial que estaba consignado en 10.600 euros, con un suplemento de crédito que propomos ahora de 15.000 euros que nos permita ter un crédito final de 25.600 euros, que sería o que necesitaríamos no caso de que non se produzca este pago e, por tanto, poder facer frente a estos intereses. Por eso sometemos a consideración dos grupos este expediente de modificación de crédito por parte do Partido Popular. No, en este caso creemos que está justificada a modificación de crédito, entonces vamos a votar por. Por parte do Partido Socialista. Sometemos entonces a votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade de todos os grupos. Punto número 6. Constitución da Asociación Comunidade Enerxética de Allariz. Aprobación, se procede. Ten a palabra para defender este punto Bernardo Varela, portavoz do Grupo Municipal. Bueno, aí o ano pasado empezou unha serie de empresarios do Parque Empresarial
principio o parque empresarial, que sería posteriormente ampliable con veciños e veciñas unha vez se puxeran. A este respecto, tuvemos unha serie de reunións con, efectivamente, o empresario do parque empresarial e, finalmente, elaborouse un proxecto para presentar á Xunta de Galicia, xa que, a través do INEGA, sacou unha serie de subvencións precisamente para os estudios previos e a creación deste tipo de asociación. Finalmente, foi-nos concedida esa subvención, que é unha subvención do 80% dos custes de creación e estudios previos, e agora, claro, chega o momento de que para poder justificar en setembro e poñer en marcha esos estudos que son necesarios, hai que crear unha asociación. Básicamente, o que se trata é de facer un aproveitamento dos tellados de instalacións existentes no parque empresarial e, no caso do Concello de Allariz, a idea é que ese uso estivera vinculado aos alumeados públicos, os 3 CUPs que temos como alumeados públicos, precisamente no parque empresarial, nos 2 parques empresariales que temos. A partir de aí, hoxe o que faríamos sería aprobar a constitución desta asociación, posto que así é necesario, e neste caso nomearme a mí, a Bernardo Valladópez, como representante ante esta asociación. Xa digo que este é simplemente un primeiro paso, a verdade que están dando moitos concellos, e non seríamos simplemente un dos socios. A partir dos estudios que se fagan, da visibilización dos aproveitamentos que se poden facer sobre os distintos tellados e as empresas interesadas na participación, verase despois tamén a fórmula de encaixe para poder acceder a outras líneas de subvencións, porque isto xa digo que non é que se vayan a facer ahora mismo a colocación das placas nos tellados. É simplemente o estudio previo para ver que produción poderíamos sacar dai e onde implementar a posteriori. E despois, con eso sí que poderíamos hacer, sobre todo en unha línea máis interesante que as do IGAPE, que é a que xestiona o IGAE todos os anos, e despois esperemos que sexa máis así nos pagos que nesta outra línea que vimos anteriormente, porque non sería certamente un problema, pero bueno, que sí, porque chegan ao 100% das axudas, desas axudas, e entón este paso previo é absolutamente necesario para poder implementar outros pasos ulteriores, porque aí non sei se saben, pero neste tipo de accións nas comunidades enerxéticas estamos a falar de que da instalación donde se pon a planta de xeneración, que pode ser unha planta de xeneración, sempre que sexa renovable, pode ser tanto biomasa, como eólica, como fotovoltaica, como incluso hidráulica. Pois todo aquel aproveitamento enerxético ten que ser empregado a 2 kilómetros desde o punto de xeneración, o que se pode crear varios puntos de xeneración. Podría haber, por exemplo, para poñer un exemplo claro, un no parque empresarial e outro no pabellón do colexio, por exemplo. Eso é unha posibilidade que vamos a barallar. Pero despois eso tamén ten que conlevar o acceso a un punto de conexión por parte de Fenosa. Entón, eso é un pouco o que se vai a estudiar agora con esta acción e en función dos resultados que salen, pues veremos a onde podemos chegar. Xa temos os socios necesarios, porque tens que ter un mínimo de 5 interesados, un sería o Concello e os outros entrarían inicialmente en igualdade de condicións. A partir de aí sería onde se visualizaría o interés que pode ter un ou outro, porque aquí incluso hai interés en un uso propio, ou hai xente no parque empresarial que nos comentaba que eles máis que un uso propio, como teñen un tellado moi grande, podían estar interesados incluso en vender cara fora, porque non teñen capacidade suficiente de absorber a enerxía que se produciría no seu tellado. Pero bueno, eso é todo o que se vai a ver a partir de agora, e xa digo, en este caso a subvención do INEGA está concedida e o que tratamos é de aproveitarla para traballar a cara no futuro. Nos parece unha iniciativa positiva, o que si nos gustaría que esta información se nos dera antes, é dicir, non que falta chegar ao pleno para enterarnos desta iniciativa. Hai comisións que funcionan no Concello e en alguna desas comisións podría ser relevado este tema para darnos información. De feito, a proposta de acordo que hai, un dos datos é que fixar para a celebración da Asamblea onde se elaboran os estatutos e constitúese a asociación o día 31 de xullo de 2020.
actuacións deste tipo que hai comisións, que en esa comisión é un lugar aceitado para trasladarnos a información e contar con nós, non estarnos aí arrinconados e darnos así de súpeto a información ao pleno, o que non quita que a iniciativa sea positiva. Pero solicitamos que actuacións deste tipo que se nos dé contar antes para as sesións. Moi boa idea. Si nos ataca a dúbida de se podría ampliar a persoas físicas no futuro. Sí, pero eso era... Empezar por un lado. Bueno, pues vamos a someter a votación solo con unha aclaración. Sí que se levou a comisión, solo que o Partido Popular non existe moi bien. Pero sí que se levou a comisión e está, bueno, pues a cualquier aclaración que se pudiera hacer ou cualquier ampliación de información que, bueno, por parte do Partido Popular non existiu ninguén. Sometemos entonces a votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade de todos os partidos. Punto número 7, a nosa proposta, como vemos facendo nos últimos anos, desde que recordamos, a conta xeral e a constitución do pleno da corporación como Asamblea Xeral de Reatur, facelo conjuntamente, como se ve facendo habitualmente, facer o debate conjunto e despois, como ven sendo habitual, tamén votar por separado, de maneira que, bueno, pues que deben reflexando en acta a votación, igual que facemos sempre, pero que o debate se faga conjuntamente para non estar duplicando intervencións. Se non hai ningún inconveniente por parte dos grupos, facemos como facemos entonces habitualmente. Por parte do Partido Socialista tampouco, entendo. Ben, pues comezamos entonces con este debate conjunto e despois a votación por separado. A conta xeral do Concello está no aspecto no que ten que ver coa forma e no que ten que ver coa forma. No que ten que ver coa forma, trámites todos necesarios para o cumprimento de todo o proceso que leva a esta aprobación finalmente en pleno da conta xeral 2023, hai que decir que se cumpriron todos os trámites, foi presentada a liquidación en tempo e forma, foron convocadas as dúas comisións especiais de contas e está convocado este pleno que estamos debatindo agora antes do 15 de outubro, que é a data preceptiva, bueno, o plazo onde finaliza para remitir ao órgano fiscalizador, é dicir, o Consello de Contas, esta conta xeral de 2022. Conta tamén con todos os informes favorables de Secretaría de Intervención, por lo tanto, cúmplese en canto a forma todos e cada un dos trámites que debe cumplir unha conta xeral. En canto ao fondo, este conta xeral arroxa un resultado orzamentario no que ten que ver co capítulo de ingresos dunha previsión de 6.277.347 euros, finalmente, unha recaudación nos dereitos recoñecidos netos de 7.078.678,01. Eso tradúcese en unha execución do orzamento de ingresos do 0,99. Por lo tanto, unha execución que neste caso nos bate récord de execución, a pesar sempre aproximadamente no 0,90. Nesta ocasión, como digo, estamos no 0,99. No que ten que ver co capítulo 1 de impostos directos do crédito inicial de 1.842.900 euros, hubo solo un exceso de previsión, un defecto de previsión de 73.405 euros e, por lo tanto, os dereitos recoñecidos netos ascenderon a 1.916.305 euros. No que ten que ver cos impostos indirectos, sin embargo, hai un exceso de previsión de 10.779,39 euros. Aí ten que ver con que non se materializou unha licencia dun edificio que estaba prevista de dos edificios que estaban previstos para este ano, e, por tanto, hubo aí, por a súa contra, si hubo máis licencias, porque tiña que ver con vivendas ou con rehabilitacións, e por eso, finalmente, a diferencia é tan pequena. No que ten que ver, por estos dos capítulos, prácticamente ten que ver co que estaba presupuestado inicialmente, excepto, e eu creo que é o máis resaltable aí, no que ten que ver co capítulo 6, a asignación de inversións reais, que ten que ver a renta de parcelas no parque empresarial. Por tanto, como decía, de 6.277.347 euros que estaban previstos en ingresos, finalmente materializáronse 7.078.678 euros. No capítulo
cálculo de gastos desas previsión, lóxicamente, de gastos de 6.277.347 euros, finalmente o gasto foi de 6.621.919,90, eso significa unha execución do 0,93 e, polo tanto, o resultado orzamentario de 456.758,8. Unha vez realizados os axustes necesarios, ese resultado orzamentario queda fixado en 250.102 euros. Por lo tanto, tamén con os niveles de execución e con resultado orzamentario elevado. Lo que ten que ver con o remanente de tesorería, e que aparece no cuadro do estado de liquidación do orzamento no resultado presupuestario, finalmente o remanente de tesorería de 512.399,27 euros e que se dá conta tamén de que o Concello está nunha situación no que ten que ver ca tesorería, que ojalá no período de medio de pago a proveedores, veremos que o avance que se ten producido nos últimos anos é importante. Este remanente de tesorería que finalizan os entes de cobro quedaban fixados en 759.419,58 euros. Desos 759.000 euros, boa parte se corresponde con esa subvención do IDAE, que non foi ingresada e, por tanto, que ainda o Concello ten que recibir. Sin embargo, fechamos o exercicio únicamente con obrigas pendientes de pago por importe de 282.669 euros. Deso tamén, é unha cifra que corresponde explicar, porque desos 200.000 euros correspóndense a unha única factura, que é a factura que se justificou agora, que se justificou en decembro, a finales de ano, que tiña que ver ca remodelación da cidade deportiva do Seixo, que só o cambio do tenis da erva sintética foron aproximadamente esos 200.000 euros. A día de hoxe, tanto no que ten que ver cos dereitos pendientes de cobro como nos dereitos pendientes de pago, está totalmente executada, a excepción do ingreso que o Concello ten pendiente de recibir do IDAE. O resto das subvencións están xa ingresadas na actualidade. E no que ten que ver coas partidas pendientes de aplicación, que figuran tamén no cuadro de remanente de tesorería e que aparecen fixadas en 44.350,66 euros, explicar que este convenio que temos asignado coa Triga fai que eles periódicamente remesen ao Concello aquelas débedas que foron ingresadas en período executivo, que, por tanto, xestionan eles. Por diferentes circunstancias que teñan que ver fundamentalmente ca xubilación da recaudadora que tiñamos de Ángel e, por tanto, a necesidade de cambiar todos os contraseñas, códigos habilitados e demais, nas últimas liquidacións a Triga fixo o ingreso do importe recaudado por parte deles, pero non tiñamos acceso a coñecer cuáles eran aquelas persoas ás que se lles cobrara. Por lo tanto, nos tuvemos, e por iso figura así, en cobros realizados pendientes da aplicación definitiva, ingresamos a remesa, pero non sabíamos exactamente a que persoas pertenecían. Agora xa se coñecen tamén as persoas, hasta onde los efeitos, as persoas que son as que a Triga lle cobrou en vía executiva e, por lo tanto, xa está solventado tamén. En ese caso, por iso aparece aí pendiente da aplicación definitiva, por ese motivo que estaba explicando agora. Isto o que nos dá un período medio de pagos, esta explicación que estaba dando agora, un período medio de pagos de 27,55 días, que en realidade tamén hai que explicar que non é real, e que non é real, porque efectivamente a media de todos os trimestres e ao final do trimestre queda fixado en 27,55 días, pero que ven grabado por esa factura que decíamos do mes de decembro da cidade deportiva do Seixo. Sin embargo, o resto dos trimestres que dan unha visión máis realista do que sucedeu en todo o exercicio, con un primeiro trimestre en 10,66 días de período medio, un segundo trimestre de 24,70, un de 8,82 e un cuarto trimestre de 27,50. No que ten que ver coa débeda, o Concello de Allariz fechou o exercicio cunha débeda a longo plazo de 2.722.005 euros, con 55 céntimos. Eso supón
supón o 46,40% dos ingresos correntes, moi lonxe dese límite ao 110% establecido no decreto de medidas urxentes en materia orzamentaria, tributaria e financiera, e pechou tamén o exercicio 2022 cunha débeda a curto plazo de 481.530 euros suscritos con a banca. De esos, a parte máis importante, 281.000 euros correspóndense con esa subvención do IDAE e con unha minoración con respecto á póliza de crédito anterior, minorada en 74.000 euros, que sí que foron ingresados por parte da Diputación Provincial. Recordar aquí que a subvención do IDAE tiña unha parte do 20% que iba a ser, que debía ser sufragada polo Concello, e había un acordo ca Diputación Provincial, de maneira que aqueles concellos que éramos beneficiarios destas subvencións do IDAE, ese 20% que tiña que asumir o Concello era sufragado por parte da Diputación Provincial. A Diputación Provincial, unha vez que se justificou a subvención, sí que fixo o ingreso dos 74.000 euros e queda pendiente únicamente a parte do IDAE. Por eso, na renovación de póliza, o que se fixo foi minorar, lóxicamente, unha parte, neste caso, da subvención que xa estaba cobrada por parte da Diputación Provincial. E no que ten que ver cos períodos medios de cobro, que me saltei creo que antes, hai unha cuestión que é destacable no exercicio, que ven sendo habitual, pero o feito de que se este incrementando dá conta tamén de que, que nós fomos solventando tamén o que tiña que ver o período medio de pago e, por tanto, os problemas que nos tiñamos para o pago a proveedores. Sin embargo, o resto da administracións siguen lastrando tamén un problema importante. O período medio de cobro sigue aumentando, xa estamos en 131,54 euros, cada vez son máis as subvencións que non se cobran, por 54 días, cada vez son máis as subvencións que non se cobran dentro do exercicio, tamén por parte da Xunta de Galicia, e, por tanto, pasamos xa dos 100, dos 110 días, dos 120 no último, a 131 xa días de período medio de cobro, cando o Concello de Allariz ten que facer frente ao pago das subvencións para poder justificar a subvención e despois cobrar. Por tanto, iso é un problema tamén importante. Outra cuestión destacable deste exercicio foi a venda de parcelas no parque empresarial. Venderonse 16.000 metros cuadrados de parcelas no parque empresarial, que iso fixo posible que do previsto inicialmente, dos ingresos previstos de 130.000 euros, finalmente se traduciran en 440.200 euros, por tanto, un incremento que os membros da corporación que repiten o dato recordarán que a situación o ano pasado de incremento desorbitado de precios e, por tanto, sobre todo en que tiña que ver con enerxía, con combustibles, con enerxía eléctrica, fixo necesario que fixéramos varios expedientes de modificación de crédito e, por lo tanto, o feito de que tuéramos a posibilidade de sufragar as inversións con cargo a esta venda de parcelas no parque empresarial foi o que nos permitiu facer expedientes de modificación de créditos no resto das partidas que nos permitiran facer fronte á alza de precios tan desmesurada que existiu e que, por desgracia, sigue existindo e que nos obligará tamén en este exercicio, por desgracia, a ter que facer alguna modificación de créditos tamén. Isto son as cifras da conta xeral do exercicio 2022, as que sometemos agora a consideración dos grupos para o seu debate. Por parte do Grupo Popular. Nos, en coherencia co que vimos facendo hasta ahora, vamos a do socialista. Sometemos entonces a votación. Vamos a proceder por separado. Vamos a votar primeiro a conta xeral 2022 e despois vamos a votar, como aparece no punto número 8, a conta de Reatur, que está integrada dentro das contas da conta xeral. Sometemos entonces no punto número 7 a votación, a aprobación definitiva, se procede, da conta xeral 2022. Votos a favor? Apróbase por os votos do grupo. Perdón, como anunciaste esa abstención, de todas formas, votos en contra, entendo que non hai, abstencións,
Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do Benerá, do Partido Socialista e coa abstención do Partido Popular. Sometemos entonces a votación agora tamén a conta anual do exercicio 2022 de Reator S.A. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do Benerá, do Partido Socialista e coa abstención do Grupo Municipal do Partido Popular. No punto número 9, de rogos e preguntas, non hai rogos ni preguntas presentados por escrito, non sei se hai alguna verdade. A Comunidade de Vecinos de Emilia Pardo Zan 20, que está situada frente á ampliación do Instituto, manifestou o seu malestar pola sustitución de dúas farolas destas de modelo Allariz, que son de acero inox, por outras dúas de acero galvanizado, en a parte que está situada frente á fachada oeste. É dicir, esas farolas de acero inox de modelo Allariz están aí desde que se rematou a obra e, sorprendentemente, esas dúas farolas que estaban aí, en lugar de cambiar a luminaria como o resto das farolas, foron sustituídas, colocamos no seu lugar dúas farolas de acero galvanizado, eso sí, con luces LED. Entón, síntense discriminados, solicitan que se repoñan as primiseñas farolas de modelo Allariz e a luminaria LED correspondente. No robo, eliminamos, porque aí hubo un cambio, pero retiráronse no Nadal, se estamos falando no mesmo sitio, volveronse a colocar, as mismas que había, retiráronse no Nadal para a decoración de Nadal, Había dúas farolas e volveronse a colocar modelo Allariz as mismas que se acero, retiraron. no, Sino, a non ser que non se as do Nadal, de acero inox, porque de efecto daquelas os promotores antes les pedía que puxeran luminarias LED, foron postas en todas as fachadas luminarias LED e encontraronse con sorpresa. aí que fez o Instituto do Río do Conde, para colocar o castelo, na decoración de Na Nadal, fachada retiramos que e volveron mira a a colocarse. obra que está parada. Nesa fachada un segundo tema que para nós é moi importante en relación co PEPRI do casco histórico de Allariz. Solicitamos información sobre a fase de tramitación en que se encontra neste momento. O que non queremos é que ocorra o que veu pasando hasta agora, é dicir, nos enterámonos do PEPRI en momento de contratación, e despois elaborou-se un documento, chegouse hasta o borrador do PEPRI, e aí non se nos informou nada en ningún momento. De feito, o borrador do PEPRI, co documento ambiental, remitiuse ao órgano ambiental da Xunta, da Consellería de Medio Ambiente, estuvo en exposición a fase de tramitación ambiental, sin que a nos se dixera nada, ni se contara con nos para nada, en ninguna comisión fora, non nos enteramos a través do Consello como é procedente, e presentamos unha alegación con suxerencias e suxestións para mellorar o contido do PEPRI, que solicitamos que se analice ese estudio. Solicitamos, por lo tanto, que se nos manteña informados, que se convoque a Comisión de Urbanismo e que en esa Comisión de Urbanismo se nos traslade cual é a situación do PEPRI e, antes de proceder á aprobación inicial, a analizar o contido, porque nós pensamos que sí temos bastante que aportar para mellorar o contido do PEPRI. Entón, esta fase que de oscurantismo que houve non nos gustou nada, a verdad, e solicitamos que haxa máis transparencia e que se conte con nós, que se convoque a Comisión de Urbanismo para darnos conta de cual é a situación actual do documento e analizar, no seu caso, os informes que haxe previos á aprobación inicial e analizar as suxerencias e suxestións que nós mesmos presentamos e se hai alguna outra, que non sei, se se presentou alguna outra, tamén poder analizar antes de proceder á aprobación inicial. O estado de tramitación non se encontra, nos esperamos que a semana que ven cheguen as fichas, non todas as fichas, pero sí, parte das fichas que estén na conversa que tuvemos esta mesma semana, que a empresa adjudicataria dos traballos quedou en que a semana que ven empezaríamos a recibir xa as fichas. Chegou xa o informe por parte da Xunta de Galicia, que non ten maiores consideracións e, por tanto, non ofrece ninguna dificultade ao que se presentou. Que sucede? En realidade, ainda que
da Xunta de Galicia, na convocatoria desa comisión, e o cuanto cheguen as fichas, pois empezar a mirar as propostas que ven aí. Lo que solicitamos é que se convoque a Comisión de Urbanismo o antes posible, dada a trascendencia do Temos que ter as documento. fichas. Hai que ter as fichas, porque sin fichas non podemos nada. Pero Non, a ver, hasta ahora non Pero tivemos... iso non é un debate, son rogos e preguntas. Vale. Non podes facer rogos e preguntas, estás empezando debates, inventando puntos do orden do día, incrementando puntos en rogos e preguntas. Solicitamos que se Nós convoque convocaremos a Comisión de a reunión de Urbanismo, urbanismo o antes pasaremos o posible. informe por parte da Xunta de Galicia e, por suposto, miraremos as fichas, claro. Por suposto que sí. Non temos ningún problema para facer, ao contrario, todas as aportacións son ben recibidas. Por parte do Grupo Socialista, non sei se quedan rogos e preguntas, por parte do Grupo Socialista, non hai. Bueno, pois aqueles que teñan vacacións, pois se saben que